Así a todos, damos comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 28 de abril de 2020. Unha sesión plenaria que por primeira vez no noso Concello será de xeito telemático por mor da grave crise sanitaria que estamos a vivir. Por eso, antes de comezar propiamente co Pleno, quero facer dúas peticións a toda a corporación. En primeiro lugar, quixera que gardáramos un minuto de silencio na memoria das case 24.000 persoas falecidas no noso país a consecuencia do coronavirus, máis de 500 en Galicia e algunha delas no noso municipio. Por tanto, vamos a gardar un minuto de silencio na súa memoria. Moitas gracias. Ademais, quero, creo, entendo que neste caso podo falar no nome de toda a corporación e pedir ao secretario que conste en acta o agradecemento da corporación do Concello de Betanzos a todas esas persoas que durante estes máis de 40 días están a deixarse a pel na primeira, na segunda, na terceira e en todas as liñas de batalla contra o COVID-19. Falo, por suposto, de todo o persoal sanitario, pero tamén falo de todos eses traballadores e traballadoras ben chamados esenciais, como o persoal de limpeza, farmacéuticos, persoal do transporte, dos supermercados, agricultores, carniceiros, pescadeiros, froiteiros, etcétera, etcétera. É imposible nomealos a todos. Pero a todos e todas elas, gracias de corazón no nome do Concello de Betanzos e de todos os betanceiros e betanceiras. E agora sí, señor secretario, pasamos ao pleno propiamente dito. Ten a palabra. Vale, bueno, bo día a todos. En primeiro lugar, bueno, como este é un pleno que estamos facendo virtual, non podo ver como todos alzades a man, entón agradecería vos que, bueno, vou ir dicindo os nomes para que me digades logo se votades a favor ou en contra. Excusademe se me trabuco un pouco porque estou mirando no outro ordenador. E logo, por outra banda, tamén, non sei se vos manexades, pero se o podedes facer, podedes poñer incluso punto 1, no arriba a dereita tedes como unha viñeta para escribir un chat, podes poñer a favor ou en contra. Eso tamén podería facelo máis sinxelo, porque logo se transcribe. Pero bueno, non vos preocupedes porque vou non dicir igualmente. E agora nada, vou proceder ao primeiro punto da orde do día. Que a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores, a ordinaria de 27 de febrero de 2020 e a extraordinaria de 9 de marzo de 2020. Bueno, se queredes, vos digo os nomes, non sei.
ou se queredes irmos á próxima, se tedes algunha apreciación. Voceira do Partido Popular, tedes algunha apreciación? Non temos nada que... É que temos os micros apagados e hai que encendelos cada vez que falemos, por eso tardamos. Voceiro do BNG, tes algunha apreciación a estas actas? Non se oye nada. No. Enrique, non se che oi. Perfecto, xa vimos que puxo vale. Que puxo nada que engadir as actas, por se alguén o está vendo non ve o que escribe. Perfecto, pois pasamos ao punto número 2, dar conta dos decretos da alcaldía e asuntos varios. Tiveron a vosa disposición. Depois, punto 3º, dar conta da liquidación do exercicio 2019. Punto 4º, información da alcaldía sobre a situación do COVID-2019. Ben, gracias, señor secretario. Como saben todos os membros da corporación, o Goberno de España declarou o pasado 14 de marzo o estado de alarma en todo o territorio nacional, nun primeiro momento, durante 15 días, pero que se foi prorrogando sucesivamente coa autorización do Congreso dos Deputados, como non pode ser de outro xeito. Previamente a esta data, concretamente o 12 de marzo, ante a situación epidemiolóxica existente naquel momento, o Concello de Betanzos acordou suspender xa dende aquel día todas as actividades que se fosen a desenvolver en instalacións municipais, tanto no eido cultural como deportivo, lúdico, formativo, etc. Tamén acordou suspender as feiras e os mercados. E, ademais, seguindo as directrices da Xunta de Galicia en materia de educación, suprimimos as actividades na Escola Infantil Municipal, na Escola Municipal de Folclore e no Conservatorio Municipal. Como dixen, o Goberno de España declarou o 14 o estado de alarma e, a partir de aí, o Concello estableceu unha serie de servizos mínimos, pero que permitisen dar unha resposta axeitada á veciñanza. Priorizamos o teletraballo do persoal municipal nos casos en que fose posible e creouse nese mesmo decreto unha comisión municipal de seguimento da evaluación do COVID-19. Esta comisión de seguimento reunise por primeira vez ese luns 16 de marzo ás 9 da mañán. Nela, todos os que formamos parte, fomos conscientes de que nos atopábamos ante unha situación de extraordinaria gravidade, totalmente cambiante naquel momento, en momentos sucesivos tamén, e de que o Concello debía poñer todos os medios dos que dispón, tanto humanos como materiais e logísticos, para loitar contra esta emerxencia sanitaria, pero que deriva irremediablemente nunha emerxencia social e tamén nunha emerxencia de carácter económico. Entón, con esas tres premisas, vou a tratar de detallar o que se foi facendo ao longo destes máis de 40 días en cada unha destas áreas. Para dar resposta á emerxencia sanitaria, centrámonos en 4 puntos fundamentais. Por unha banda, establecimos dende o primeiro momento un contacto permanente co Centro de Saúde para saber se precisaban de colaboración por parte do Concello. María, perdona que te interrumpa, pero Enrique anda entrando e saindo. Eu creo que non está conectado, ¿eh?
Pues no me enteré, gracias. Bueno, se trata de entrar, admitímoslo, claro. Enrique se fue, Tito. Vou a seguir e vamos a tratar de incorporalo ao pleno. Como decía, mantivemos contacto permanente co centro de saúde. Dende alí se nos plantexaron tres necesidades fundamentais, as que dimos solución na medida das nosas posibilidades. Por unha banda, necesitaban urxentemente subministro de material de protección. Por outra banda, pedíronnos a desinfección nos accesos ao centro de saúde en todo o entorno do mesmo. E por outra banda, pedíronnos a posibilidade de prestarles un servizo de transporte. Transporte do persoal sanitario aos domicilios de Betanzos nos que houvese persoas que houvesen dado positivo por coronavirus. Traslado do centro de saúde a eses domicilios e volta ao centro de saúde, claro. As tres necesidades foron cubertas polo Concello. Nun primeiro momento, con material de protección do que dispoñíamos naquel momento, antes do estado de alarma, o Concello xa comprara todo o que nos foi posible, aínda que xa era complicado facerse con este tipo de material de protección, e fixémoslle chegar ao centro de saúde e despois, en canto a desinfección permanente, tanto nos accesos como no entorno do centro de saúde, a diario, e ese transporte garantizámoslle a través dun servizo de taxi que está á súa disposición para estes traslados e que financiará o Concello, rematada esta situación. Por outra banda, a segunda pata desta emerxencia sanitaria era, pois, precisamente ese suministro de material de protección. Como dixen, nun primeiro momento, houbo problemas, houbo a todos os niveis e, no noso caso tamén, tiñamos material propio e realizamos unha campaña de cara á cidadanía pedindo donacións que foi moi ben acollida, tivemos unha boa resposta tanto de particulares como de empresas do noso municipio que nos donaron cantidades importantes de mascariñas, de luvas e de líquido desinfectante tamén, pois que pudemos facer frente eses primeiros días ás necesidades. E estou a falar de o persoal municipal que estaba en primeira liña de risco, policía local, servicios de emerxencias, auxiliares de axuda no fogar, tanto as municipais como as da empresa que presta este servizo, persoal de limpeza e, por suposto, fixémolo chegar tamén, como dixen, ao centro de saúde, pero tamén a todos os centros residenciais privados da nosa localidade, tanto a residencia de terceira idade dos Irmáns García Naveira, como ao centro Paimeni, como a Raiola, que, como saben, conta con vivendas comunitarias para persoas maiores, e mesmo a empresas privadas de carácter asistencial do noso municipio, as que lle era imposible facerse con este tipo de material e que non lo solicitaron. A partir de aí, cada semana recibimos material por parte da Xunta de Galicia, mascariñas, luvas, líquido desinfectante, xel hidroalcohólico, equipos buzos de protección. Con isto que recibimos da Xunta, si fomos xa tendo un stock e podendo facer frente a todas as necesidades en todos eses eidos que mencionei ao longo de todos estes días, tanto ao persoal propio como a esas institucións. Ademais, a semana pasada recibimos
unha cantidade importante de mascariñas por parte da Deputación Provincial, en concreto 1907, e ao recibir esta cantidade xa maior ao que estábamos acostumados, pudemos facer frente a outra necesidade que se nos plantexaba, que era a dos pequeno comercio do noso municipio que estivo aberto durante todo este tempo e ao que lle costaba tamén facerse con este material. Entón, con esta aportación da Diputación, puidemos, a través dos voluntarios e voluntarias de Protección Civil, facer chegar a todos eses pequenos comercios algunha mascariña e luvas e poñelas a súa disposición. O terceiro pilar dentro deste eido sanitario que eu chamo era precisamente o da desinfección. Desinfección de todos os espazos públicos, das rúas, das carreteras, das aceras, tamén da zona rural, por suposto. Priorizando, eso sí, teño que decirlo, aquelas zonas nas que hai maior concentración de persoas, como poden ser os entornos dos supermercados, os entornos das entidades bancarias, de correos, é dicir, aqueles lugares onde hai maior concentración de persoas. Por suposto, en torno do centro de saúde, como xa mencionei, e dos centros asistenciais da nosa localidade. Neste sentido, teño que decir que estas labores se levarán a cabo polos servizos de emerxencia municipais e por voluntarios e voluntarias de Protección Civil, pero tamén contamos coa inestimable colaboración tanto da UME, que pasou unha xornada en Betanzos e fixo unha labor moi importante de desinfección, e contamos tamén en varias xornadas coa Policía Naval de Ferrol, que tamén colaborou co Concello neste tipo de labores durante varias xornadas. Tamén quero poñer en valor o papel do Consorcio das Mariñas neste eido. Dende o primeiro momento, limparon e desinfectaron permanentemente os contenedores do noso municipio e tamén a través do consorcio tivemos a colaboración do Ministerio de Fomento que con camións dos chamados quitaneves acudiron a Betanzos e a outros concellos do consorcio, por suposto, a facer labores de desinfección en carreteras, camiños e entornos de, como digo, desas zonas de máis aglomeración de persoas. E o cuarto pilar deste eido era concienciar e facer posible o confinamento. O confinamento de todos e todas. Aquí quero destacar a labor fundamental do Departamento de Comunicación do Concello e tamén, por suposto, da Policía Local. Nuns primeiros días, nos que, bueno, había colectivos aos que lles costaba máis entender que debíamos permanecer na casa, o tema foi mellorando considerablemente e quero decir que a resposta dos betanceiros e betanceiras foi magnífica nunha porcentaxe elevadísima, aínda que, como saben, pois sempre no medio de tantos hai algunha persoa que se resiste a cumplir as normas e a cumplir, neste caso, co confinamento. E teño que decir que a Policía Local, ao longo destes días, levou a cabo 51 denuncias a persoas por saltarse o confinamento, nalgún caso reiterativamente, ademais de outras labores propias do seu traballo de manter a seguridade, por suposto, tuvo diversas intervencións e quero facer referencia tamén a que tiveron lugar durante estes días de confinamento 3 intervencións por parte da Policía Local por temas de violencia de xénero. Estes, como digo, foron un pouco os 4 eixes sobre os que xirou a labor do Concello neste eido sanitario. A partir de aí, e paralelamente, dende o primeiro momento, centrámonos tamén, dende o Departamento de Servizos Sociais, na chamada emerxencia social.
entendendo no decreto que regula o estado de alarma que durante este tempo, por lei, é imposible, por impago, levar a cabo desafiuzamentos ou cortes de suministro eléctrico, de auga ou de gas, etc., entendendo que as familias teñen esas necesidades polo momento cubertas, e despois volverei a este tema, centrámonos noutra das necesidades fundamentais que é a da alimentación. Neste sentido, quero agradecer a impecable colaboración de Cruz Vermella Betanzos, unha vez máis, co Departamento de Servizos Sociais, para o reparto de alimentos. O Concello fixou unha compra importante de alimentos non perecedeiros e unha compra importante de vales de alimentos frescos. Flexibilizamos moitísimos trámites, porque é imposible nesta situación requerir documentación ás unidades familiares, e simplemente seguindo criterios técnicos puideron participar neste programa dende o 16 de marzo 62 unidades familiares ás que pertencen 183 persoas do noso municipio. E repito o agradecemento do Concello a Cruz Vermella, que colabora con nós no reparto a estas persoas. Quero decir tamén neste sentido que tivemos moitas donacións de alimentos, tanto de particulares como de parte da hostelería betanceira ou de empresas tamén do noso concello, e todo elo se está a repartir, como decía, seguindo os criterios técnicos, das técnicas de servizos sociais e coa colaboración impagable de Cruz Vermella. Outro eixo importante nesta emerxencia social era o das persoas maiores. Xa falei antes que estamos en permanente contacto coa residencia dos irmáns García Naveira. Teño que decir moi satisfactoriamente que ata o momento e ata donde eu sei e estou en contacto permanente con eles, non houbo ningún caso positivo por coronavirus ali, o cual é unha magnífica noticia. A partir de aí, dende o Departamento de Servizos Sociais, fixose un especial seguimento do Servizo de Axuda no Fogar. E aquí quero distinguir entre o Servizo de Axuda no Fogar básico e o de modalidade de dependencia. No Servizo de Axuda no Fogar Básico, que é o que emprestamos con persoal propio, dende o primeiro momento e, en todo caso, consensuado entre as traballadoras sociais, os usuarios e usuarias do servizo, os familiares e a auxiliar de referencia, acordouse suprimir aqueles servizos que se limitaban a servizos de carácter doméstico a persoas que neste momento tiñan apoio familiar. Suprimiuse de acordo con elas para minimizar riscos. Con estas horas libres que lles quedaron ás nosas auxiliares, puidemos prestar servizo a casos que de forma temporal e de forma excepcional, dada esta situación, se nos daban. Por exemplo, persoas maiores que ata este momento estaban en centros de día, que cerraron estes centros de día e que agora estaban de volta no seu domicilio e necesitaban deste servizo. Pero a verdade é que, como este confinamento se foi prolongando no tempo, e tamén de acordo entre todas as partes e seguindo criterios técnicos, decidiuse restablecer o servizo ao 100%. Está restablecido dende o pasado 20 de abril. Pero estas persoas que se incluíran temporalmente, teño que decir que non quedaron sin servizo, porque xa hai aproximadamente 20, 25 días, a Xunta de Galicia dotou a todos os concellos dunhas horas de servizo de axuda no fogar temporalmente, precisamente para facer fronte a estes
servizos que xorden durante este período do estado de alarma e que se entende que despois, cando se volva á normalidade, xa non van a ser necesarios porque teñen outro tipo de prestacións. Por tanto, temos cuberto ao 100% o servizo a todas eses usuarios e usuarias. E polo que respecta ao servizo da axuda no fogar na modalidade de dependencia, dende o primeiro momento se mantivo ao 100%, excepto naqueles casos que renunciaron expresamente ao servizo, os usuarios e usuarias e as súas familias, pois porque contaban tamén neste momento con apoio familiar e trataban de minimizar riscos. Estás en permanente contacto con estas persoas para saber delas, cal é a súa situación e no momento en que queiran restablecer o servizo, por suposto, será de xeito inmediato. Ademais de facer un especial, se cabe, seguimento a todos os usuarios e usuarias do Servizo de Axuda no Fogar, tamén se está levando a cabo un programa de contacto, de establecer contacto telefónico con todas as persoas maiores de máis de 75 anos do noso municipio que vivan soas. Aquí estamos a falar de algo menos de 500 persoas, moitas delas usuarias en algún programa dos servizos sociais municipais, polo que se está incidindo nese contacto telefónico para saber se precisan de algún tipo de apoio do concello. E de outras que non temos o contacto para chegar a elas, recibiron ou están a piques de recibir unha carta explicándolles cal é o obxectivo deste programa, poder poñernos en contacto con eles e poñer a súa disposición todo o que poida o concello se precisan apoio de calquera tipo. Ademais, xa doutro xeito, dende Servizos Sociais elaborouse unha serie de material para traballar coas persoas maiores pois temas de memoria, para axilizar a capacidade de mobilidade, etc. Fíxose chegar a través dos voluntarios e voluntarias de Protección Civil a todos os usuarios e usuarias que participaban do taller de memoria municipal, pero tamén se abriu, por suposto, a toda a cidadanía a través das redes sociais do concello. Outro colectivo que nos preocupaba especialmente era o dos nenos e nenas, garantindo as súas necesidades básicas das que xa falei anteriormente, preocupábamonos moito o tema da educación. Mantivemos contacto coas direccións dos 4 centros educativos da nosa localidade e recibimos a información de que había nenos e nenas de Betanzos que estaban a ter dificultades para seguir as tarefas que o profesorado pon a súa disposición por medios online para tratar de seguir dentro da normalidade, entre comillas, a evolución do curso. Na maioría dos casos, o problema non era por falta dun soporte técnico, un soporte digital, senón que era falta de un problema de accesibilidade, de conexión a internet. A Xunta de Galicia achegou aos centros de secundaria 3 equipos informáticos con conexión, pero isto era totalmente insuficiente e o concello decidiu comprar e poñer a disposición deses nenos e nenas, e mozos e mozas, conexión a internet. En principio, durante 3 meses, e se fose necesario, pois o tempo que fixera falta.
Todos os casos chegaron ao Concello directamente desde os equipos directivos dos 4 centros educativos. Foron os centros os que se puxeron en contacto coas familias tras detectar que eses nenos e nenas non participaban da actividade que se lles propoñía e foron eles os que nos trasladaron ao Concello a través da Concellería de Educación cales eran eses nenos e nenas que precisaban desa conexión a internet. Todos estes equipos tamén foron repartidos a domicilio polos voluntarios e voluntarias de Protección Civil. Farase un seguimento de se están a utilizar ben, se o problema desapareceu, para tratar de darlle solución en caso de que houvese calquera tipo de problema. Outro dos problemas que se nos plantexaba telefónicamente nese teléfono de atención 24 horas que abrimos a toda a veciñanza era o de dúbidas acerca dos recursos que tiñan os autónomos, as pequenas empresas, as persoas que estaban nun ERTE, como acceder a esas axudas que se anunciaban por parte de outras administracións. Entón, dende o Departamento de Orientación Laboral, elaborouse un resumo de todas esas medidas e estableceuse unha canle de comunicación con estas persoas, tanto telefónica como por correo electrónico, para tratar de axudar e resolver todas as dúbidas que a veciñanza pois facía chegar ao dirixirse ao Concello. Unha vez máis, aquí o Concello é a administración máis cercana aos veciños e a primeira que se dirixen, por suposto. E, dende o Departamento de Orientación Laboral, tratamos de dar resposta a todas esas dúbidas e elaborouse un resumo que está nas redes do Concello a disposición de todos os veciños e veciñas, tratando de que sirva de axuda a todas as persoas se poidan entender mellor a que teñen dereito e a que non. E quero tamén explicar, sin antes de acabar co tema de que se fixo dentro do Departamento de Servizos Sociais, que se mantén unha coordinación diaria cos voluntarios e voluntarias de Protección Civil que están a prestar un apoio impecable ao persoal técnico dos servizos sociais en diferentes actuacións que de forma imprescindible requiren achegarse aos domicilios de veciños ou veciñas por diferentes cuestións. Por exemplo, dábase no so caso de persoas que non tiñan forma, pois que por calquera motivo non poden sair da casa de ninguna maneira, non tiñan apoio familiar e necesitaban que se lles achegase a compra ao seu domicilio. Estase a facer a través deses voluntarios e voluntarias. O mismo ocurría coa chega de produtos farmacéuticos. Tamén fixeron visitas de comprobación de estado, do estado das persoas en situación de risco, a chega de materiais que xa falei dos obradoiros de memoria, actuacións en urxencias domiciliarias, que tamén os houbo, entrega de camas articuladas, por exemplo, e outros servizos. E aquí quero agradecer de verdade a eses voluntarios e voluntarias que se están deixando a pel pola nosa veciñanza durante moitas, moitas, moitas horas ao día. Moitísimas gracias. E a terceira emerxencia que dende o Concello entendemos que debemos facer fronte na medida das nosas posibilidades é a emerxencia económica que previsiblemente virá, xa está presente e se incrementará co paso do tempo. Aquí xa se tomaron algunhas decisións dende o primeiro momento, como saben, e como non podía ser de outro xeito, o Concello, por suposto, non cobrará os servizos que non prestou, estou a falar do servizo de comedor, de madrugadores, da Escola Infantil Municipal, da Escola Municipal de Folclore, do Conservatorio,
da piscina municipal, etc. Nalgún caso, por exemplo, na Escola Municipal de Folclore xa estaba cobrado, porque se cobra nun pago único de todo o ano, e se devolverá a parte correspondente en canto sexa posible, entendendo a día de hoxe que é moi improbable que se restableza o curso no que queda de curso académico. Tamén, dende o primeiro momento, se tratou de axilizar o pago a proveedores, e aquí quero agradecer a labor dos departamentos de tesourería e de intervención e informar a toda a corporación de que non ao 100%, pero prácticamente todas as facturas que entraron no Concello ao longo deste ano correspondentes a este exercicio están pagadas nunha porcentaxe elevadísima. Noutro sentido, creemos que debemos ir un pouco máis alá e abordar o tema das tasas e impostos municipais. Aquí xa houve conversas cos dous grupos da oposición. Entendo que é vontade de toda a corporación facer todo o posible neste sentido, en canto a retraso, rebaixa, condonación de todos aqueles tasas e impostos que afecten a estes colectivos máis castigados por esta crise sanitaria. E quero decir que a Deputación da Coruña, na que temos delegado o cobro de algúns destes impostos, xa anunciou que retrasará o seu cobro. Cónstame que o Consorcio das Mariñas está a estudar diferentes posibilidades para tratar de retrasar ou rebaixar ou condonar na medida das posibilidades tamén o cobro das tasas na recollida de lixo e do tratamento de residuos a todas as persoas afectadas polo peche, por exemplo, ao longo deste tempo. E polo que respecta a outras tasas, o grupo de goberno xa fixo entrega aos dous grupos da oposición dun borrador, dunha proposta. Algún grupo xa fixo achegas tamén ao grupo de goberno e a vontade de todos e todas, e entendo ben de todos e todas, é a de consensuar absolutamente a forma de leválo a cabo e facelo na medida das posibilidades do Concello ata onde podamos chegar. Todo máis alá ata onde podamos chegar. Pero entendemos que o Concello ten que ir un paso máis alá e, ademais das axudas que entendemos están a chegar xa en algún caso, pero deben chegar tamén moito máis alá, entendo eu, de outras administracións, do Goberno do Estado e tamén da Xunta de Galicia, o Concello debe tamén aí arrimar o ombro e axudar a paliar pois esta situación, porque moitas familias do noso municipio pertencen a este sector de servizos, de pequeno comercio, de hostelería, autónomos, pequenas e medianas empresas, etc. Neste sentido, quero decir que me consta que a Deputación da Coruña está a traballar nunhas bases que quere achegar a todos os concellos para que dunha forma o máis unánimo posible na provincia toda a poboación da provincia poda acceder ás mesmas axudas. E tamén no Concello, tanto o persoal técnico como o grupo de goberno, estamos a traballar nun paquete de medidas que queremos presentar aos outros grupos e consensuar tamén, como no caso das ordenanzas, tamén teño que decir que algún grupo tamén presentou medidas neste sentido e trataremos de consensualas absolutamente para poder, como decía, axudar a paliar
esta situación de grave, creo eu, crise económica que van a padecer moitos dos nosos veciños e veciñas. Medidas sempre complementarias ás de outras administracións, por suposto. Podería falar tamén de medidas que estamos a adoptar de cara a como será a volta á normalidade, a esa nova normalidade da que se fala para o persoal municipal, medidas de seguridade, e se está a elaborar un plan de contingencia por parte da empresa que presta o servizo de prevención, pero bueno, eso son medidas máis a medio plazo. Esta é a situación actual no noso municipio, a labor que desenvolveu o Concello nestes pouco máis de 40 días para dar resposta aos veciños e veciñas. E aquí quero rematar, e remato xa, dando as grazas. Teño que dar as gracias ao persoal municipal, de verdade, porque están a facer un esforzo terrible a prol dos veciños e veciñas. Quero dar as gracias á sociedade betanceira, que, como xa dixen antes, respostou dunha forma fantástica dende todos os puntos de vista, e quero dar as gracias públicamente e sinceramente a toda a corporación, a toda. E quero facer especial fincapé na oposición, porque dende o primeiro momento, dende o día 12 de marzo, que xa mencionei antes, ata o de hoxe, creo que se estableceu unha comunicación nas dúas direccións fantástica, en positivo, de absoluta lealtade, e é de agradecer. E nestes tempos en que se fala tanto de que xuntos, unidos, temos que só así pararemos este virus, pois para min é un orgullo sentir que neste caso unidos estamos a traballar por Betanzos. E por eso, gracias. Nada máis pola miña parte. Vale, pasamos ao punto seguinte da orde do día, que é o punto número 5, aprobación das modificacións realizadas na solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS+. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Non sei se se me escoita correctamente. Sí, eu sí. Vale, intentarei ser o máis breve posible debido á situación na que está un pleno extraordinario. Ben, si recordamos todas e todos os membros da corporación, no pleno de decembro do ano 2019, aprobamos a participación no Plan Provincial POS+ 2020 e ao mesmo tempo aprobamos os proxectos que se incluían nese plan, que, si recordades, tiña tres fontes de financiamento. Por unha banda, o POS+ achega 2020, por outra banda, achega 2019 e o Préstamo Provincial 2020. En cada serie de líneas de financiamento se incluirá unha serie de obras, reitero, que se aprobaron nese pleno de decembro. Logo de desaprobación, se lle remitiu a Deputación Provincial da Coruña tanto o proxecto de todo o plan como todas as obras pormenorizadas, e tras unha exhaustiva revisión da dita documentación, a Deputación detectou 5 cuestións que temos que corregir. Destas 5, 4 se corresponden con proxectos de obra, concretamente no proxecto dos baños encastrados da Rúa Sánchez de Taibo. No tocante a accesibilidade e a descripción das obras que se van a acometer, tamén no proxecto de mellora da urbanización e de servicios no Grupo Brigantium e Manuel Naveira, no tocante da partida do control arqueolóxico, que había que sustituíla por unha partida de imprevistos, no proxecto de pavimentacións en Tiobre, Castro, Piadela e Riquián,
houbo que facer unhas pequenas correccións no programa de obra e achegar a solicitude de permisos sectoriais de todas as administracións competentes e que se teñen afectación nestas vías municipais. E xa por último, o proxecto de urbanización e servicios nos soportais da Fonte de Unta e na porta da Ponte Vella, posto que basicamente solicitan cálculos justificativos das instalacións que se van a mellorar, véase cálculos lumínicos, cálculos hidráulicos da rede de saneamento e da rede de abastecemento. Por outra banda, habíamos aprobado adicar unha cantidade que era óbice, posto que tiñemos unha débeda de uns 48.000 euros con proveedores anterior a xuño do ano 2019, que había que incluirse na chega 2019 e a incluímos naquele momento na chega 2020. Polo tanto, a temos que cambiar, hai que traspasar este pago a proveedores dunha línea de financiamento a outra. Polo tanto, o que se propón é aprobar estas correccións nos proxectos que se manteñen exactamente igual os mesmos proxectos, obviamente corrixidos, e facer este cambio no pago a proveedores que hai que meterlo dentro da chega 2019 e non dentro da chega 2020. Polo tanto, tratase eso, de aprobar a proposta, que non vou a dar lectura porque son 4 folios, creo que non estamos para eso, e é coñecido xa por todos os voceiros e voceiras. Grazas. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Ten silenciado o micro. Agora. Supostamente... Escoítaseme. Moi regular. No. A ver, volve a empezar. Moi regular, bueno. Tal, nos abstivémonos simplemente para registrar unhas cousas e imos asternos tamén, máis nada. Grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois, como bueno, este punto non é novo, como ben explicou pois, o voceiro do Grupo de Goberno, en anterior ocasión, pois este grupo municipal tamén se abstivo, pois evidentemente imos a manter o mesmo sentido e polo tanto, pois o Grupo Popular absterase neste punto. Nada máis que engadir, gracias. Gracias pola brevidade. Daquela, señor secretario, creo que está clarificada a votación dos grupos, pero se quere procedemos á mesma. Sí, podemos facer, xa sei que está clara, pero bueno, para a mellor seguridade, se non vos importa, vou vos dicindo polo nome e dicides favor, contra ou abstención. María Barral. A favor. Diego Fernández. Bueno, tedes que ir abrindo todo. A favor. Andrés Trejo, a favor. Fermida. A favor. Mónica Carneiro. A favor. María de los Ángeles Veiga López. A favor. José Luis Lagares. José Lagares non se escoita. A favor. Sí. Vale. María Jesús Reyes Sánchez. A favor. Ana Belén Veiga Pita. A favor. Andrés Pandelo. A favor. Por otra banda, hemos todos los grupos de PP. Cecilia Vázquez. Abstención. José Ángel Rodríguez Prieto. Abstención. María Vanessa Sánchez Reyes Tito. Micro. O micro. Tens que coñer o micro, Vanes. No,
Non lleva, pero lese os labios, atención. Bueno, no, tamén pode ponelo polo chat, se está, non hai problema. Pasamos a Eduardo Rodríguez Teijo. Abstención. José Manuel Manso. Abstención. Eduardo Vázquez Sánchez. Abstención. E logo xa temos a Enrique del Río, que xa manifestou tamén a súa abstención, é o único do grupo, polo tanto, non hai dúbida. Vale, pois moitas gracias e pasamos ao punto seguinte. Bueno, entendes que aprobado. Queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. Vale, aprobación da modificación orzamentaria número 10/2020, suplemento de crédito, crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais, aprobación do expediente de reconocimiento extrajudicial número 2/2020 do pleno, expediente 2020 X999-000285. Gracias. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, logo do peche do exercicio económico do ano 2019 e, segundo consta no informe da intervención municipal, quedaron na conta 413 unha serie de facturas sen contabilizar por diversos motivos e que ascenden a un importe total de 620.518,87 €. Parte destas facturas non foron tramitadas debido a que se presentaron nos últimos días do ano e non houve tempo material a súa tramitación, e outras quedaron pendentes por falta de consignación, principalmente de modificacións orzamentarias que houve que tramitar para completar axudas procedentes de outras administracións para así levar a cabo diversos proxectos e outras modificacións para poder facer fronte a proxectos que ían a ser financiados co remanente líquido de tesourería para gastos xerais e que debido á data na que se liquidou o exercicio 2018 non foi posible. Proxectos como foi a construción do patio cuberto do Aulario, a licitación do suministro e instalación da sinalización vertical informativa turística da zona rural ou a instalación da caldeira de climatización do Complexo Cultural de Santo Domingo. Ademais, temos unha serie de facturas que, polo propio devenir presupuestario e polo propio funcionamento das empresas, foron presentadas por estes proveedores no ano en curso e que se corresponden con suministros ou servicios de anualidades anteriores e que suman unha cantidade total de 137.426,05 €. E, por outra banda, a Compañía Suministradora de Energía Eléctrica leva presentando no que vai de exercicio 2020 diversas facturas de suministros eléctricos que se corresponden con exercicios anteriores, por un importe total que ascende a uns 289.469,95 €. Tal e como consta na documentación da que se dá conta nesta sesión plenaria, a liquidación do exercicio 2019 derivou en que se deu un remanente de tesourería total de 4.777.277,94 €, un remanente líquido de tesourería para gastos xerais de 3.468.851,45 € e un nivel de endebedamento de 8,5%, moi longe do 75% que permite a lei. Polo tanto, para facer fronte ao pagamento dos 620.518 € en facturas pendentes a 31 de dezembro de 2019, dos 137.426 € de facturas que entraron neste exercicio 2020 e que se correspondían a traballos ou suministros do exercicio 2019 e dos 289.469 € en facturas de enerxía eléctrica de anos anteriores, principalmente do 2019, pero tamén os hai de 2018 e 2017, e que se presentaron, reitero, neste 2020, dispoñemos de 3.468.851 € de remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Así pois, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación orzamentaria número 10/2019 na modalidade de suplemento de crédito, crédito extraordinario financiado con remanente de tesourería para gastos xerais, nos conceptos e contías que figuran na memoria de alcaldía por importe total de 1.047.457,61 €. Expoñer este expediente ao público mediante anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia por 15 días, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá do plazo dun mes para resolvelas. Segundo, aprobar o expediente de recoñecemento extraxudicial 2/2020 pleno, o que implica o levantamento do reparo que formula a intervención, condicionando a entrada en vigor da modificación orzamentaria, que logo da aprobada definitivamente a modificación orzamentaria que se propón, publicada no Boletín Oficial da Provincia, tal como corresponde a aprobación definitiva, as facturas quedarán aprobadas, ao entender que coa modificación orzamentaria que se propón existe crédito suficiente e adecuado.
Terceiro, non aprobar e devolver a factura número 360/19 emitida por Autorribas SLU por transporte a Vigo do Troule FS en vista do exposto no informe emitido pola Asesoría Xurídica Municipal. Nada máis nesta primeira intervención. Activa el micro, María. Bueno, sí, efectivamente. Perdón, voceiro do Bloque Nacionalista Galego, tenga a palabra. Ben, grazas. Escoitaseme. Sí. Bueno, vamos lá. Ben, cando comezou esta situación, nos dixemos que obviamente nos poñíamos a dispor do goberno local para que fora menester, porque evidentemente é quen goberna o barco no que todas as betanceiras son, non? E esa é a cuestión. E chegados a este punto, concibimos que despois de mes e medio, con negocios pechados e os autónomos recibindo tan só unha axuda de uns 600 euros, pois a situación económica que ten moita da nosa veciñanza é moi. E son estes os motivos única e exclusivamente que van facer que facilitemos que poidan cobrar, porque entendemos que esta situación é complicadísima. Non son imos facer nada que supoña que os proveedores cobren esta situación e imos renunciar, xa o anticipo, a votar en contra, cerrándonos tanto a vía do recurso como a vía das alegacións diante deste documento que propoñen. Iso sí, no contido concreto deste documento e dos informes que acompañan, na hora de aprobalo, cando menos, temos que facer unha serie de consideracións debido ao que levan. Xa verían tamén que renunciamos tamén á discusión pública do contido grave que teñen, precisamente porque entendemos que non é o momento desa cuestión e precisamente porque entendemos que a preocupación da veciñanza agora mesmo vai por outro carreiro, non? Mas, obviamente, insisto, non podemos asumir como propias as cuestións que pon de relevo no seu informe a interventora e referir a tres en concreto telegráficamente. A maiores dos grandes clásicos, non, que máis unha vez no recoñecemento encontramos, facilmente de contratos, juicios e cobertas e demais, a noso que nos chama a atención é a cuestión do incumprimento do plano de saneamento económico financeiro. Hai un ano, máis menos a estas alturas, se cadra un pouco antes, a alcaldesa empeñaba a súa palabra na aprobación do plano económico financeiro, comprometéndose a rectificar, puxo por escrito na memoria que acompañaba aquele documento, comprometéndose a rectificar a maneira en que o goberno local do PSOE executa o gasto público. En forma de interventora, reparos e demais, non só pois non verifican que iso foi así, senón que advirten máis ben do contrario, ao punto de que a interventora ven dicir que constituen infraccións moi graves compromisos de gasto, recoñecemento de obrigas e ordenación de pagos sen crédito suficiente para realizarlos ou con infracción do disposto na Lei Xeral Orzamentaria. Estou a ler literalmente o informe de intervención que se nos acompaña a esta cuestión. Eu supoño que esta novidade nos informes, a lei xa existía ano pasado, pois será tamén a desesperación dos técnicos de non dar conseguido rectificar un ápice á actuación contractual e subvencional do goberno local tras anos de advertencias noutros informes, non? Entón, quer dizer, as 21 folios de facturas da luz, pois a nos chamanos poderosamente a atención, non vou aprofundizar no tema porque, por desgraza, no cadro que temos é anecdótico. Despois, a cuestión das subvencións en cubertas entidades volven a seguir escollendo a quen se lle paga a quen se lle paga un vestiario para un grupo para unha actuación, a quen se lle convida a un ágape ou non. E, no entanto, van dous anos para tres, cando menos que recorda así de memoria, néganse reiteradamente a convocar axudas públicas como día a lei que hai que convocarlas. Prefiren que a xente vai a pedir a alcaldía como se fora un favor. Ou a división de contratos para evitar o concurso público. O informe de intervención, moi eloquente ao respecto, cita exemplos de autónomos que suman pues, máis de 44.000 euros
cando o límite do contrato é menor, pois son 18, 20 ou o que sea, en función do tipo de contratos que son graíño a graíño, máis unha vez, ano tras ano, violan vostedes a lei de contratos do sector público, atendendo a intereses, a conveniencias particulares, de parte, digamos, non vamos a entrar nas especulacións, e a costa, blanco sobre negro, digo, o informe, a costa da saúde financeira do Concello. Entón, claro, o informe do interventor, da intervención, está poñendo en evidencia todas estas cuestións, desde que dicir que a liquidación se pecha con déficit, que hai un plan económico financeiro que se incumpliu, que é necesario ter presente que se deriva en cumprimento da regla de gasto, a mín eso non me preocuparía se fora para outras cuestións, para estas cuestións en concreto saben que estamos en contra, ou xa nos entendemos que predica no deserto advertir de que hai que cinguirse no gasto aos créditos que hai no orzamento e non gastar por fora dele. E, sobre todo, nos chama atención xa como, atendo as ocasións, se advirte das responsabilidades legais que derivan de comprometer gastos sin ter fondos para defenderlos. O peor de todo que nos parece, sinceramente, e xa remato, é que na relación veñan facturas de dereitos recoñecidos prácticamente desde febreiro do ano pasado, que a situación esta, de facto, é obrigar a xente a financiar ao Concello, no concreto a compañía eléctrica non me preocupa, pero outras persoas con unha capacidade económica moito máis modesta, sí, obrigar a financiar ao Concello pois, a 6 meses a título gratuito, en este cadro macroeconómico que temos a día de hoxe, iso é insustible, e que fagan pasar isto como axilizarlles o pago. Axilizarlles o pago sería contratar conforme a legislación, non gastar sin fondos e deixalo agora, pasalo no medio desta cuestión. Dito isto, nos entendemos que a situación é gravísima, por todo o que veño de dicir, non vou a desenvolver, todas somos conscientes do cadro que hai, e creemos que o que vamos facer, xa digo, male a tentación de poñelos a vostedes no sitio que lles corresponde, por facer as cousas deste xeito, e ao punto que leva escribindo pois, a intervención municipal, nos antepoñemos a esa tentación, xa digo, o interese xeral. A xente ten que cobrar xa, e nos vamos echarnos dun portazo a tentación a presentar un recurso, a xogar atrapalladas administrativas para complicarlles as cousas, porque o mesmo que lle dixen o día 12, digo yo hoxe, acerten porque vamos todos no lote. Nos vamos renunciar a facer calquera cousa e o noso voto de confianza non pode pasar dunha abstención, unha abstención crítica, porque o que traen o merece, pero pola nosa banda, desde logo, nin recursos, nin trampas para xilizar isto canto antes. E esa cuestión, xa non lles pido que rectifiquen como tratan e como gastan, porque a vista está de que nin poñéndolles que incorren en posibles ilícitos, pois rectifican. Máis nada de momento. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois, evidentemente, nos alegrámonos de que teñan na axenda pois, a axilización dos pagos a proveedores. Evidentemente, os proveedores, se sexan do noso concello ou non, pois non teñen a culpa, evidentemente, do sistema de tramitación económico do Concello de Betanzos, polo tanto, todo aquel que dá un servizo ou fai un traballo, pois evidentemente ten que cobrar o máis axiña posible. Non é a primeira vez que, bueno, que recibimos informes pois similares destas características neste pleno. Polo tanto, pois non nos sorprende. O que sí que nos sorprende, pois evidentemente que estamos inmersos tanto no exercicio da 19 como no 20 nun plan económico financiero, como todos e todas sabemos, e polo tanto, bueno, pois nos pensábamos que a forma de proceder pois iba a ser outra.
non vou a volver a detallar pois todos os incumprimentos que xa di a interventora municipal, pero si é certo que se repite, se reiteran continuamente no tempo, polo tanto, bueno, pois eu non sei, pero penso que sería interesante e importante pois modificar e mudar pois a forma de actuar, a forma de contratar, porque evidentemente para eso está a legislación que é a que marca pois como se deben de facer todas estas cousas. Non me quero estender moito precisamente pois polo sistema plenario que estamos a desenvolver e tamén polo momento no que nos atopamos, nos tampouco, evidentemente, somos conscientes que non imos a paralizar nada porque vostedes pois teñen maioría absoluta e polo tanto van a aprobar este asunto, pero si é certo que evidentemente non o podemos apoyar ao 100% e non podemos votar a favor pois de diferentes condutas pois de algunha maneira negligentes como ben pois detalla a interventora ao longo do seu informe. É certo que despois, bueno, pois achegan tamén informes de outros servicios e de outros departamentos responsables das contratacións nas que evidentemente se xustifican os gastos e a execución deles mesmos, pero sí é certo que os procedimentos anteriores de como se deben facer, pois evidentemente non se cumpren. Como decía, non me quero estender máis, polo tanto, non imos a ser evidentemente unha parálise neste asunto, pensando sempre nos proveedores, agora se cabe máis polo momento no que nos atopamos, pero este grupo municipal vaise abster neste punto. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Non sei se queren facer unha segunda intervención algún dos voceiros, voceiro do grupo de goberno. Eu brevemente, primeiro, agradecerlle a abstención do Grupo Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Quero facer fincapé na intervención do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non de forma telemática, pero si na Cámara do Concello tivemos varios debates agrios, sempre dende o respecto, como non podía ser de outra maneira, pero a verdade que hoxe a cabellosidade co que acaba de actuar. Para min, eu quero agradecer. E igual, reitero que lle quero agradecer ao Grupo Popular a súa abstención. Simplemente, citaron os dous grupos o plan económico financiero no que estamos inmersos por incumplir a regra de gasto no ano 2019, perdón, no 2018, dicir que ese plan económico financiero bianual, polo tanto, temos que chegar ao ano 2020 a cumprir os obxectivos que se marcaban nel, que non era outro que na anualidade de 2019 e, sobre todo, o que hai que ter como meta é que no 2020 cumpramos que a regra de gasto, só citar que ese plan económico financiero aprobouse en setembro do ano 2019, polo tanto, o seu impacto nas economías do orzamento 2019 tivo moi pouquiño recorrido, 2 meses. O efecto é que se baixou en 200.000 euros o incumprimento. No 2018 foi de 700.000 euros, neste 2019 foi de 500.000. Non é unha cuantía pequena, pero entendemos que no ano 2020, axustando, deberíamos de superar este plan económico financeiro. Nada máis que engadir, non quero estenderme máis, simplemente reiterar o agradecemento do Grupo de Goberno ao Grupo Nacionalista e ao Grupo Popular pola súa abstención. Moitas gracias e nada máis que engadir. Voceiro do BNG, quere facer unha segunda intervención? Sí, brevemente, non tiña pensado, a verdade, pero bueno, en primeiro lugar agradecer o posicionamento
do grupo de goberno e, en segunda cuestión, unha obviedade que xa dixemos unhas veces, mas que o plan económico financiero cumplido ou non, honestamente, non me preocupa se non implica, se incumplirlo non implica detraer cartos para mellores servizos para veciñanza. De feito, traemos unha proposta a Rentes para derrogar a Lei Montoro que provoca todo este cuadro de documentos e demais. Non, eso, pois, xa o temos falado mil veces tamén. Mas cumplir e incumplir ese cadro, este plan non ten nada a ver con contratar os servizos como di a lei que hai que contratarlos ou contratarlos nunha interpretación libérrima da lei que nos ata a todas. Que di iso de asuencións ou de calcer outra cuestión. Simplemente iso rectifiquen e acerten, porque non vai a todos, en serio, máis nada. Voceira popular, quere facer unha segunda intervención? Non. Señor secretario, que se someta a votación. Vale, vou pasar outra vez nominativamente, da que xa vimos os últimos votos dos grupos. María Barral Varela. A favor. Diego Fernández López. A favor. Andrés Armida. A favor. Mónica Carneiro Cid. A favor. María de los Ángeles Veiga López. A favor. José Luis Lagares Crespo. Pablo Bea de Pérez. A favor. María Jesús Regueiro Sánchez. A favor. Ana Belén Veiga Pita. A favor. Y Andrés Pablo Torres. A favor. Ofelia Vázquez Suárez. Abstención. José Ángel Rodríguez Prieto. Abstención. María Bárbara Rafael Josisto. Abstención. José Manuel Manso Naveira. Bueno, como non vexo a José Manuel Manso agora, pois paso a Eduardo Rodríguez Teijo. Abstención. Y Eduardo Vázquez Sánchez. Abstención. Enrique del Río Otero. Abstención, o sea, se dixera antes, ¿no? Abstención. Perfecto. Oye, Manuel Manso, abstención. Perfecto, entendido. Vale, pues estarían todos, sí. Pues sale a favor, determinada, o sea, aprobada favorablemente por los miembros del grupo do Partido Socialista con 10 votos, y luego hay 7 abstenciones. Pasaríamos ao punto séptimo, a moción do BNG sobre a derrogación da Lei Montoro. Voceiro do BNG, ten a palabra. Ben, pois, mire, non quedo mellor traído o debate anterior para acabar aquí, non? A ver, a Lei Montoro impide precisamente nesta situación que temos en su día, pois que os concellos poidan destinar os resultados positivos de exercicios anteriores a atender a xente. A nos, se antes esta cuestión de equilibrios formais para pagar débedas nos parecía irritante, no cuadro social actual, na crise que se nos viu encima, porque xa hasta aquí, pois nos parece inconcebible. E non vou adxectivar máis, porque a todas nos ocorre máis. Entón, a cuestión é esa. A Lei Montoro obriga a ter un equilibrio superávit estructural, obriga a limitar a débeda a un 60% do PIB, o 3% corresponde a todas as entidades locales, co cual dificulta a operación de déficit de débeda pública ben programada para investimentos en servizos ou prestacións de carácter asistencial e implica pues, a cuestión que vimos de debatir da regla de gasto que non admite pues, un gasto superior ao do PIB a medio plazo. Non, todo isto pues, se traduce en, básicamente, os concellos. Se non gastan todo o que recadan, pues, teñen que pagar débeda cos bancos e, se non, pues, ter os cartos no banco. A nós, desde un punto de vista progresista e a calquera forza progresista digna de tal nome, pues, escandalizaralle ter os cartos parados, falando así coloquialmente no banco, podendo facer investimentos que melloren a calidad de vida da veciñanza, máxime, pues, non, insisto, nunha situación como actual. Entón, polo tanto, pues, volver ao acordo e remato.
que esta Xunta de Galiza dirixirse ao Goberno do Estado para demandar a derogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira, Lei Orgánica 212 de 27 de abril, a Lei Montoro para o Común de los Mortales, en esta situación de grave crise, para que deste xeito se podan destinar os recursos dos concellos a políticas activas de emprego, a políticas de solidariedade e reactivación económica. Mañán precisamos que non ter un lote de cartas no banco para mirar que non teñen esta maña. E polo momento máis nada. Grazas. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois, bueno, como todos sabemos, esta a Lei de Estabilidade que se aprobou no ano 2012, pois pensamos que foi un instrumento para algunhas cousas clave, porque si é certo que saneou e axudou a sanear as contas públicas non só do Goberno de España, sino das comunidades autónomas, máis de moitos concellos. Naquel momento, pois, o déficit estaba en torno a un 10%. Bueno, pois España estaba nun momento prácticamente en quebra, non? Non é o momento de falar desto. É certo que, bueno, que unha lei moi restrictiva, evidentemente, pola situación na que se atopaba o noso país, e, bueno, pois eso axudou a que aprendéramos de alguna maneira a lección de que, bueno, pois mantivéramos de alguna maneira o déficit público pois no sitio onde debería de estar. Non llevemos moito sentido agora mesmo a esta petición porque, si non me equivoco, a Federación Española de Municipios e Provincias anunciou o pasado día 20 deste mes un acordo co Goberno Central precisamente para permitir aos concellos utilizar o superávit no proceso de desescalada. Evidentemente, é un anuncio, pero un anuncio dun acordo entre a FEMP e o Goberno Central. Polo tanto, bueno, pois, como decía, a pesar das restriccións propias desta lei, que, como digo, no ano 2012 tiñan sentido, evidentemente, froito deste acordo no que se vai permitir pois, aos concellos utilizar este superávit, penso que agora mesmo non é un asunto que ao Concello de Betanzos bueno, lle deba de preocupar demasiado cando penso que podemos estar bueno, pois, falando ou debatindo sobre outras cuestións máis importantes. Pola miña banda, nada máis e moitas gracias. Voceiro do Grupo Socialista, ten a palabra. Ben, moi brevemente, xa por aquel ano 2012 este grupo, estábamos no Goberno Municipal, fomos moi reivindicativos con esta en contra desta lei do 2/2012, posto que cercenaba, entre comillas, enténdaseme ben, a autonomía dos concellos. Sempre fomos arduos defensores de que se suprimise tanto a regra de gasto como a estabilidade orzamentaria, que se fixera un control efectivo sobre as contas dos concellos. Lógico que os concellos que estén endebedados, que teñan que rendir contas, pero os concellos que estamos saneados, que debemos de ter certa autonomía. E si nos preocupa neste momento o Concello de Betanzos, posto que temos un remanente líquido de tesourería para gastos xerais de 3.444.000 euros, si é certo que despois do punto anterior nos quedan 2.444.000 euros de remanente líquido de tesourería, que son os nosos aforros, entre comillas, e que non podemos utilizar. E estamos nunha situación na que os ingresos se van a ver mermados dunha forma considerable, aínda encima moita veciñanza o está pasando mal e lle vai haber que botar unha man reducindo impostos, como falaba a alcaldesa, co cal a recadación aínda vai a ser menor e
na dirección contraria temos que reactivar a economía local. E que mellor que os propios concellos, que somos as administracións máis cercanas á veciñanza, para que teñamos certa autonomía para utilizar os nosos aforros en vez de telos na conta corrente nunha entidade bancaria, porque non os vamos a poder a utilizar de forma tutelada, como estableza o Estado. E non nos doi en prendas. Yo reclamábamos ao goberno do Partido Popular que derogara esta lei e agora seguimos reclamando ao goberno socialista. Entendemos que son unhas medidas que a día de hoxe non teñen razón de ser e que debe de ser derogada canto antes, posto que temos que poder utilizar o superávit, no caso de telo, ou o remanente, ou as dúas magnitudes. Polo tanto, vamos a votar de forma favorable. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Ben, pois a cuestión é moi simple. Hai unha lei que está vixente e no que non estea derrogada, a lei é a lei. Ben, pois esa cuestión. Hai un acordo da CEGAM co goberno e con tal, de momento non é nada tangible, non é BOE, non vincula nin desvincula. Co cual, a necesidade de pedir que isto desvincule, que esta lei pase a historia, que se estude como unha salida errónea desde o noso punto de vista a unha crise económica, unha saída antisocial a unha crise económica, pois, quen queira estudalo no Dereito Administrativo agora, a día de hoxe, existe como lei, e a única maneira de acordar o viable é derrogando a lei. Nos propuxemos no Congreso dos Deputados e entendemos que é unha petición lógica que deben formular os propios concellos, porque son os principais afectados de unha lei como esta. Despois, a cuestión xestionando responsablemente os recursos dun concello, nin a débeda é mala, per se, a débeda pública, nin non ter débeda é boa. Recurrindo a operacións de endebedamento, se poden construir dotacións, mantendo unha política de débeda no sentido keynesiano, dentro dun ciclo económico controlado, non gastando para festas, evidentemente. Entón, o dogma neoliberal que pringaba toda a lei Montoro de que a débeda pública é mala per se, tamén eu creo que temos que derrogalo xunto coa propia legislación que o inspira, porque non é certo. E, de feito, até países conservadores, netamente conservadores e inspiradores da legislación conservadora vixente actualmente na Unión Europea, están volvendo a ler a Keynes para salir desta crise, por algo será. Agradezo o voto favorable do Partido Socialista e máis nada, moitas gracias. Voceira Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois, bueno, insistir que non foi a CEGAN, que foi a FEN a que anunciou ese acordo co goberno central. Non sei se a CEGAN tomou algunha decisión ao respecto ou instou a FEN a facer este acordo. A verdade é que o descoñezo. Pero, bueno, eu entendo que sempre cando, evidentemente, todo o que sexa os aforros dos concellos, pois neste momento que estamos vivindo, pois deixenos libres para utilizar, evidentemente, para todas aquelas persoas, familias, empresas que o están a pasar mal e o pasarán mal pois nos vindeiros meses, pois evidentemente non é necesario agora mesmo entrar nestos debates, polo tanto, pois o noso voto vai a ser o da abstención. Nada máis e moitas gracias. Voceiro socialista. Si nada, reafirmar o voto favorable apoiando a moción do Bloque Nacionalista Galego non é un asunto, unha cuestión baladí, posto que se queremos axudar a veciñanza de algún lado teñen que salir as economías. Polo tanto, se temos aforros, porque vamos a ter que suprimir outros servicios, outros gastos para poder levar a cabo proxectos e actuacións de axuda para non deixar a ninguén no camiño logo desta
desgracia sanitaria que se vai a convertir e se está a converter nunha desgracia económica, porque non vamos a poder destinar os nosos aforros. E é máis, nesa lei vai implícita a regra de gasto, nunha situación normal na que non houbera esta crisis sanitaria, porque o Concello de Betanzos, si recada 10 millóns de euros, porque non pode gastar 10 millóns de euros? E se os gasta, porque ten que apretar o cinturón mediante un plan económico financeiro e non poder darlle servicios aos nosos veciños? Si a administración local xenera e recauda, pois poderá gastar os seus aforros en no que estime oportuno cada goberno en prol de facer mellor a vida diaria da nosa veciñanza. Por lo tanto, é que non é só o uso dos remanentes o que leva implícito esa lei, sino é encorsetados que están os concellos para poder destinar as súas economías para o ben da veciñanza. Nada máis e reiterar o noso voto favorable. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación. Vale, pois comenzamos igual, con a mesma orde que anterior. En primeiro lugar, María Barral Varela. A favor. Diego Fernández. Por señor secretario. Andrés Feijóo. A favor. Mónica Carneiro. A favor. María de los Ángeles Veiga. A favor. José Luis Lagares. A favor. Pablo Beade. A favor. María Jesús Regueiro. A favor. Ana Belén Veiga. A favor. Y Andrés Candelo. A favor. Cecilia Vázquez. Abstención. José Ángel Rodríguez. Abstención. María Vanessa Feijóo. Abstención. Eduardo Rodríguez. Abstención. José Manuel Manso. Abstención. Eduardo Vázquez Sánchez. Abstención. Y Enrique del Río, que se presentó a propuesta. Pues a moción queda aprobada favorablemente por 11 votos a favor, PSOE máis BNG, e a abstención do Grupo do Partido Popular. E pasaríamos ao punto 8º, a moción do BNG sobre o reparto de máscaras. Voceiro do BNG, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Xa ben, pois telegráficamente tamén coa volta a esa certa normalidade dos sectores esenciais. Logo do parón obrigado da Semana Santa, o Goberno do Estado pois, puxo en marcha un sistema de reparto de máscaras para a protección das persoas que tiñen que ir a traballar, basicamente fundamentado no reparto nas estacións de transporte público. Claro, no noso país casi son un mito. E non vamos a abrir o debate do transporte público en Galiza, que hoxe non traíamos un temario, non? Pero, claro, é un sistema que, pues, por forza, vexe inviable para o noso país. E forzou, pues, pouco menos que aos concellos, que ao final pues, son que encorremos con todos, pues, a improvisar. Os concellos que tiñan material abondo e podían facelo, mandaron as casas. Os concellos que non tiñan material abondo ou non podían mandarlo ás casas, abrieron listaxes para se anotar e solicitar. Os que tiñan outro volumen de poboación e era inviable pues, acercarlo, pues, priorizaron un sector sobre outros e demais, de maneira que pues, non hai un sistema, ou cando menos nun primeiro momento, non había un sistema que garantice que a xente que tiña que sair da casa, traballar, por ser en servizos esenciais, pois pudera contar con este tipo de cuestións para autoprotección. Para nós é unha cuestión fundamental na situación na que estamos, porque, ademais, reparto discriminado deixa que realmente precisa deste tipo de protección sen él. A situación do mercado da excesiva demanda e da especulación pois tamén se ten traducido nunha carencia e nunha carestía deste tipo de equipamentos e, en definitiva, bueno, pois, safando como se vai poder.
que pues, o último que debería facerse nun cadro como esta pandemia. Entón, nos o que pedimos, leo o acordo e remato, é moi simpleño. Dado que a Xunta de Galicia é a administración con competentes en materia de saúde pública e de sanidade, pois pedirle que estableza un sistema de acceso a estes sistemas de protección, normalmente as luvas e máis as máscaras, para que de xeito controlado seguro e evitar que se produzan aglomeracións ou saídas de vivendas masivas para facerse con eles, como que aconteceu a comezos da pasada semana, por exemplo, en Cataluña, que as dispensaban nas farmacias, pois, evitando todo este tipo de cuestións, garanta que quen ten que sair a traballar poida contar con estes equipos de protección claves, desde o noso punto de vista, para poder traballar e volver a casa cunhas garantías mínimas de saúde, de salubridade e non transmisibilidade, que ao final pois, é interese de todas. E por o momento máis nada. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois, evidentemente, estamos de acordo coa demanda para establecer un sistema de acceso a estos sistemas de protección, como detallou a alcaldesa ao inicio da intervención, cando nos trasladou pois, aos membros da corporación o informe sobre a situación do COVID-19 no noso concello, puxo de manifesto pois, a chega de mascarillas por parte da Deputación da Coruña e tamén da Xunta de Galicia. Eu entendo, polo que teño entendido, que a Xunta de Galicia vai a poñer tamén a disposición das familias e daquelas persoas con menos recursos o acceso a estas máscaras de forma gratuita a través dos establecementos farmacéuticos. Polo tanto, entendendo que, evidentemente, cada comunidade autónoma ten as competencias en materia de sanidade, pero estamos nun estado de alarma que centraliza o mando único no goberno do Estado, pois nos propoñemos, para non estendernos moito, facer unha enmenda transaccional instando o Ministerio de Sanidade a que coa Xunta de Galicia pois establezcan un sistema de colaboración precisamente para facilitar o acceso pois, a todos e a todas os veciños e veciñas do noso concello, sexan bueno, pois, de primeira liña ou de segunda ou de terceira, digo, en canto a servicios esenciales, comerciales ou empresariales ou a título personal se refire. Polo momento, nada máis e moitas gracias. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, coincidimos plenamente no que formula o Bloque Nacionalista Galego nesta moción. Todas as administracións temos que remar na mesma dirección nestes momentos. Todos temos que arrimar o ombro. Desde o Concello de Betanzos así o estamos a facer, asumindo competencias que non son nosas, pero que debemos de estar aí. O dicía antes a alcaldesa, a colaboración que se está a ter, por exemplo, co Centro de Saúde, que o Concello asume, que non é a súa competencia, o transporte dos médicos ás vivendas dos pacientes do noso municipio de coronavirus, ou que se lle facilitaron EPIs con cante mascarillas ao Centro de Saúde das que dispoña o Concello. Por lo tanto, entendemos que para garantirlle a todos os veciños e veciñas, sobre todo a eses colectivos que están en máis risco, debe de ser a Xunta de Galicia que tutele este sistema de reparto, posto que é a administración que ten os datos, é a administración que é coñecedora dos historiais médicos de que persoas están en máis risco ou en menos risco, e desde aquí mostrar todo o apoio do Concello de Betanzos á Xunta de Galicia, como non podería ser de outra maneira, e a nosa total colaboración, como estamos facendo ata agora e como vamos a seguir a facelo. Polo tanto, entendemos que neste caso, para garantirlle a todos os galegos e as galegas que teñan o mismo tipo de acceso, independentemente de onde vivan, debe de ser, obviamente, a administración autonómica que tutele este
programa y entendemos que vaya a estar ahí. Por lo tanto, vamos a votar de forma favorable a la moción que formula o Bloque Nacionalista Galego. Voceiro Nacionalista. Ben, gracias, señora alcaldesa. Vamos manter a moción nos termos exactos nos que foi registrada no seu día precisamente pola cuestión a que vende a referir o cero do PSOE. É a atención primaria quen conoce a realidade de cada un dos pacientes do noso país, é a Xunta quen dirixe ese gran complexo de primeira liña sanitaria do país e, en consecuencia, pues, o lóxico e o que defende o Bloque Nacionalista Galego e o nacionalismo galego, que é quen pisa o chan, sexa quen goberne o chan, pois, obviamente, nós o que entendemos é que ten que ser a Xunta. Ten que ser a Xunta porque é que ten os datos, é que ten medios, é que dirixe a orquesta todos os días, sabe onde desafina e sabe onde ten un solista que é unha virguería e, nese sentido, pues, ten que ser a Xunta. Nos non o concebimos outro xeito. Máxime, pues, volvo a poñer exemplo, co caída de sistema e demais, na semana pasada, era Cataluña que non facía a propia Generalitat. Unha cousa é que o goberno centralice compras, sirva e dea as directrices e outra cousa é que, efectivamente, que non ten que facer é que non pode facer. É que o Ministerio de Sanidade non existe. É un grupo moi pequeno, non existe para este tipo de cuestións para cubrir todo o territorio do Estado español. Desde aí, bueno, desde que hai comunidades autónomas. Quen pode facelo é a Xunta de Galiza. Quen ten que facelo é a Xunta de Galiza. E quen sabe facelo, ademais, é a Xunta. Entón, por que non vai facer a Xunta? Que fale, obviamente, o que teña que falar. Obviamente, temos competencias secuestradas. Tamén coñecen a posición do Bloque Nacionalista Galego ao respecto disso, mas iso non é impedimento. Siga a ser a administración que coñece a realidade sanitaria do país mellor que a outra. Entón, hai que aproveitar ese coñecemento e por eso metemos posiciones externas. Agradezo o voto favorável dos edis do PSOE e máis nada. Moitas grazas. Voceira Popular. Grazas, señora alcaldesa. Evidentemente, pues, a situación que vivimos, como todos sabemos, pois, todos temos que arrimar o ombro dende administracións, pois, municipais, ata provinciais, autonómicas e tamén estatais. Eu penso que agora non é un momento de defender o que defende un partido político ou outro. Todo o contrario, que temos que defender pues, que todo, bueno, que exista unha coordinación e unha colaboración entre todas as administracións e, evidentemente, pues, todas as administracións están facendo cousas que non lle corresponden, outras están deixando de facer cousas que sí lle corresponden, pero todos estamos calados, pues, evidentemente, por lealdade e porque estamos a pensar noutras cousas que son bastante máis importantes como son as persoas. Eu non lle vexo sentido ningún a esta instancia a Xunta de Galicia porque xa o está facendo. É dicir, é que non é novidade. É dicir, a Xunta de Galicia todas as semanas está enviando aos concellos máis ou menos material do que se dispón, pero a todos os concellos de Galicia. É certo que fixo colaboracións, como dixen, como ben dixo a alcaldesa, coa deputación tamén da Coruña, que tamén achegou aos concellos material, e máis se ten dito que se vai a continuar enviando material a todos os centros sociosanitarios, tanto públicos como privados, e tamén, evidentemente, pues, a todas aquelas familias e persoas con poucos recursos que non poidan ter acceso a este material de protección. Polo tanto, eu instar a que faga o que xa se está facendo, pois entendo que non ten sentido ningún. Polo tanto, pois o noso voto vai a ser o da abstención. Nada máis e moitas gracias. Voceiro Socialista, ten a palabra.
Nada, reiterar o voto do Grupo Socialista a moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. E eu creo que vai por outra línea do que día, do que acaba de manifestar a voceira do Grupo Popular. Non vai na línea do que estamos a recibir esas mascarillas da Xunta de Galicia ou as 1900 que recibimos da Deputación Provincial, que sí, que é de agradecer das dúas institucións. Esas mascarillas as estamos, como decía a alcaldesa, repartindo nesos canles das institucións de pequenos empresarios, pero o que está a falar o nacionalista galego e o que se defende nesta moción é un sistema totalmente distinto a maiores destas achegas da Xunta, da Diputación e de empresarios locais que tamén fixeron donacións dos seus pequenos stocks que tiñan de mascarillas ou que pudieron conseguir. E con isto non estou facendo ningún tipo de crítica, todo o contrario. Entendo que estamos todas as administracións para remar na mesma dirección, con erros, porque estamos nunha situación totalmente atípica, novedosa e moi complicada, e quen toma decisións tamén se equivoca, e hai decisións do goberno central equivocadas, hai decisións do goberno autonómica equivocadas e haberá decisións do goberno local equivocadas, pero que se están a tomar ca mellor vontade do mundo. Polo tanto, entendemos que neste aspecto de garantirlle a todas as persoas, a todos os galegos e as galegas as mascarillas e en especial a esos colectivos de risco debe de ser tutelado pola administración autonómica e dentro do Concello de Betanzos lles mostramos a nosa disponibilidade e colaboración para todo o que estimen oportuno. Moitas gracias e nada máis. Ben, pois, señor secretario, que se proceda á votación. Vale, pois comezamos outra igualmente. María Barra Alvarela. A favor. Vale. Perdón, Diego Fernández. A favor. Vale, Andrés Feijo. A favor. Vale, y ahora me pertenece a un niño. Disculpad, que estaba. Mónica Carneiro. A favor. María de los Ángeles Veiga. A favor. José Luis Lagares. A favor. Pablo Beade. A favor. María Jesús Regueiro. A favor. Ana Belén Veiga. A favor. Andrés Pandelo. A favor. Cecilia Vázquez. Abstención. José Ángel Rodríguez. Abstención. Vanessa Seijo. Abstención. Eduardo Rodríguez. Abstención. José Manuel Manso. Abstención. Eduardo Vázquez. Abstención. Enrique del Río. A favor. Perfecto, pues queda aprobada por 11 votos a favor del grupo PSOE más do BNG y abstención del grupo do Partido Popular. Pasaríamos al punto noveno, que son los robos a preguntas. Voceiro socialista, ten a palabra para dar resposta aos rogos e preguntas anteriores. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, respostas ás preguntas do Grupo do Partido Popular sobre o pago ao Consorcio Galego de Benestar pola xestión da Escola Infantil, titularidade da Xunta de Galicia. O Concello non asinou ningún convenio ou instrumento de colaboración con o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar para a financiación das escolas infantiles. O servicio que presta o Consorcio da Escola Infantil neste Concello non se presta en colaboración co mesmo, non consta convenio algún suscrito por esta Administración e o Consorcio ou con calquera outro organismo da Xunta de Galicia para a prestación do servicio da Escola Infantil neste Concello. O servicio de educación infantil non constituye unha competencia propia municipal, polo que ninguna obriga ten este Concello de asumir total ou ainda parcialmente o custo que lle se ponga a Administración con competencias na materia, neste caso a Xunta de Galicia, a prestación do servicio de educación infantil no Concello de Betanzos. Por estes motivos, o 5 de decembro do ano 2017, formulouse un requerimento previo á interposición de recurso contencioso administrativo contra resolucións pola que se aprobaban as primeira e segunda liquidación do ano 2017.
Posteriormente, o 22 de febreiro do ano 2018, interpuxose un recurso contencioso administrativo contra do rexeitamento por silencio administrativo do requerimento previo á interposición de recurso contencioso administrativo formulado polo Concello, con data do 5 de decembro do ano 2017, contra as resolucións dictadas polo Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar que se aproban a primeira e segunda liquidación de 2017. Seguiuse diante da sección primeira da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Justicia de Galicia como procedimento ordinario número 70/2018. O 27 de xullo do ano 2018, ampliado o recurso contencioso administrativo a resolución de data 12 de xuño de 2018 do xerente do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, rexistro de entrada no Concello do seguinte día, 25 de xullo, pola que se desestima o requerimento previo. O 24 de decembro de 2019, tívose por contestada a demanda. O 2 de marzo deste ano 2020, a sección primeira remite os autos á sección segunda e a día de hoxe faltan os seguintes trámites. Primeiro, admisión pola sección segunda, resolver a sala sobre a proposición de aproba e se se admite en practicala as conclusións e sinalar día e hora para votación e fallo. Respecto ao proxecto de control de accesos ao casco histórico, dicir que ese proxecto non foi licitado, polo tanto, este goberno local se reafirma nas manifestacións anteriores realizadas polo portavoz e que figuran na súa pregunta. É dicir, o sistema non foi licitado, polo tanto, non está en funcionamento nin o Concello ten ningún tipo de control de acceso nas súas instalacións esperando a ser colocado. Ben. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Sí, grazas por lecturas as preguntas. O informe sobre estabilidade orzamentaria que acompaña a liquidación do orzamento do 2019, da que hoxe se nos dou conta neste pleno, fala sobre as fundacións públicas en que o Concello é integrante e ten representación no padroado. Dice, literalmente, que se incumpre a normativa ou a non terense incluído na dita liquidación o relativo á Fundación CIE, sobre a cal xa temos advertido múltiples ocasións e trámites orzamentarios e de outras índoles, en tanto que Fundación Pública participada polo Concello e advirte de que o Concello foi obxecto dun requerimento polos datos de outra Fundación Pública, a Villuendas, cun padroado fundacional até onde podemos indagar composto de xeito prácticamente exclusivo por edís que foron no seu momento do PSOE e en razón do seu cargo, o cual é relevante. Faltaría aínda sumarlles a do Globo, un acordo de creación respaldado polo Goberno local, en pleno, maleos demoledores, informes en contra os técnicos municipais que entendemos que aínda está en fase de creación. Mas a cuestión é a que se debe o cambio de criterio con respecto ás alegacións formuladas polo noso grupo municipal cando se nos respostaba que non era certo que deberan figurar nas contas consolidadas do Concello como agora se di. Quen é o responsable desta situación? Que acordos están adoptando os padroados destas fundacións nas que, insisto, está representado o Concello e quen nos representa en cada un destes padroados destas fundacións? En segundo lugar, na relación de decretos entregada a este pleno figuran a solicitude de concesionaria do SAF para solicitude de suspensión parcial do servicio de contrato do servicio de axuda no fogar. A que alcanza esta suspensión e que acordos adoptan sobre esta solicitude? En terceiro lugar, polo que sabemos, o Concello está repartindo máscaras protectoras nos comercios e actividades esenciais que permanecen abertos en Betanzos. Non temos información de se se vai facer algún outro tipo de reparto, ni de cales son os criterios que pensa empregar o Goberno para estes repartos, mas sabemos que outros concellos da comarca están repartindo cada un con seu propio criterio, que era un pouco que falábamos na moción última. Pensamos que é importante que a veciñanza teña toda a información sobre estas medidas de protección o seu uso correcto para garantir a seguridade e se pode ter a expectativa de ter ou non de mando o Concello este tipo de equipamentos. De cantas máscaras dispón polo de agora o Concello? Serían abondas para toda a población de Betanzos? De non ser así, como se van priorizar, que criterios se van utilizar e como se van divulgar para que a veciñanza poida coñecelos e, en consecuencia, buscar a vida ou agardar por ela. En cuarto lugar, o Goberno local fixou público esta semana, logo de consultalo con o noso grupo, máis co PP,
que pues vamos a suspender a Feira Franca Medieval deste ano precisamente para garantir pois a seguridade da veciñanza e obviamente non manifestamos o respaldo e bueno, a cuestión é que a Feira Franca Medieval tiña un orzamento coordinado, unha boa cantidad de cartos, e a cuestión é se pensan facer unha modificación do orzamento para poder derivar ese crédito en medidas para paliar a crise ocasionada polo coronavirus, en que plazos contemplan a posibilidade de realizar unha modificación orzamentaria para redistribuir esta e outras partidas que figuran neste orzamento que xa se nos debían completamente fora de das necesidades actuais, e que programas teñen pensado levar a cabo con este, con esa partida ou con outras que se poidan acrescentar. E quinto e último lugar, hai como cousa dun mes, as poucas semanas de decretarse o estado de alarma, coñecíamos o caso dunha traballadora do Servizo de Axuda no Fogar contaxada pola COVID-19, o que puxo de manifesto pues, os problemas que de algún xeito estaban a ter nos equipamentos de autoprotección no propio servizo. Como éramos conscientes na altura dos problemas existentes para conseguir estes equipamentos e logo de contactar con nós un grupo de voluntarios que se ofrecía a proporcionar pantallas protectoras para o servizo de forma gratuita, como xa viña de facer na altura no Concello de Sada, trasladamos pues, o contacto deste grupo de persoas á alcaldesa. Contactaron con estas persoas, fixo falta o seu concurso, de non ser así porque non se contactou con eles, e, sobre todo, teñen actualmente as operarias do Servizo de Axuda do Fogar todos os medios asignados para garantir a súa seguridade e os seus humanos. E máis nada, moitas grazas. Grazas. Voceira do Partido Popular. Grazas, señora alcaldesa. Nos non temos rogos e preguntas precisamente para tratar de axilizar o máximo posible. O que sí, si me permite, sí que me gustaría, bueno, pues en nome do Grupo Municipal do Partido Popular, sumarnos ao agradecemento que fixo pues, a todas esas as persoas, todo o persoal tanto sanitario como bueno, de todos os servicios esenciais que están pues, velando evidentemente por todos nós e, bueno, decir que nos vindeiros días trasladaremos pois unha batería de propostas sumadas as que xa trasladamos o pasado día 21 de marzo. Penso que, bueno, que o mellor exemplo que podemos dar pois como, bueno, como membros da Corporación Municipal e como representantes públicos pois evidentemente nunca deixamos de traballar, pero sí pues, activar todas aquelas bueno, pues, comisións, todas aquelas mesas que se sean necesarias para, como dixemos, pues, entre todos lograr vencer pues, a esta pandemia. Es decir, non só agradecer aos que están fora, senón pues, nos dar exemplo e evidentemente pues, activar como si estivésemos nesa nova normalidade, pois, aínda que sexa, pois, utilizando as novas tecnoloxías que nos facilitan, pois, esta comunicación. Nada máis, moitas gracias. Grazas, pois, moitísimas grazas a todas e a todos. Non acostumo a decir nada despois de rogos e preguntas, pero vou a decir neste caso que moitas das preguntas que fixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego respecto ao futuro nesta cuestión son desas cousas que falaba antes que queremos consensuar entre toda a corporación e das que espero que falemos nos vindeiros días os tres grupos aquí representados. E sin máis asuntos que tratar, reiterar as grazas a todos e a todas os membros da corporación. Levantamos a sesión. Bo día.
No lo sé. El único que me queda es... Tenemos que parar la grabación. Ah, claro. ¿Puedo entrar? Claro.